Sair daí onde vas, filho? Oh! Ele, sair. Vale, vem para aqui. Tomar um pouquinho mesmo, vale? Assim. Sal daí, Macari. Sal daí, Macari. Macari. Torcida comigo, caralho. Pois, aproximando o 25 de julho, dia da Pátria Galega, que non o dia de Galicia, como din moitos, pois quero hoxe falar dunha a parte de Cunhela, porque para o dia da Pátria Galega, como non podo estar presente, que estou aquí na Alta Saboia, aquí na campaña da Alta Saboia, pois quixen poñer hoxe aquí na porta do Cortello das Ovellas esta miña bandeira. E hai algúns amigos que o outro día me dixeron que como era que eu, sendo anarquista, tuvera esta bandeira. Pois ben, unha que non quero explicar as miñas contradicións, porque cada un explica as súas. E eu, para min, esta bandeira representa. É verdade que son un anarcosindicalista, toda a vida ao fundo, desde rapaz, e continuo sendo con moito orgullo. Pero esta bandeira non é contradictoria, porque esta bandeira é miña. Esta bandeira nem sequer é dunha organización, é miña. Adoteina como miña, porque representa o que eu máis quero, digamos, a nivel territorial. E bueno, non teño que explicar, máis ben, aqueles que me piden explicacións, que explico o porqué, as miñas contradicións son contradicións menores, que non ten moita importancia. Sin embargo, o que ten importancia é que moitos desses que me critican, que son pro vida, esses que manifestan contra o aborto, que son tan cristianos, con tanta pasión da súa religión, é que despois aceptan o xenocidio dos palestinos, que defenden o Estado xenocida de Israel, e esses me perguntan a min sobre as miñas contradicións. Como, por Dios. Van facer campañas e plantarse diante das clínicas de que fan aborto, e que ademais van con outra bandeira, que non é esta que está aquí, é outra bandeira. Esa, por moitas cousas desas, sí que non me representa. Porque, aunque aqueles que me din que é o que di o meu carné de identidade, non ten nada que ver, porque o que di o meu carné de identidade é obligatorio. É unha lei que na cal eu non participei nem participarei nunca. É o dia que Galicia sea liberada, o dia que Galicia sea unha nación con pleno dereito, coa súa lingua protegida, coas súas institucións postas no seu lugar, ese día, pois non fará falta esta bandeira. Poderemos adotar esta ou outra todos juntos, os galegos. Somos nós que temos que decidir que bandeira imos adotar. Sin embargo, eu, como galego que tuve que ir polo mundo abaixo, pois esse mundo ás veces tratou-me mal e ás veces tamén me tratou moi ben. Ás veces, pois, dou unha vida. Pero hai que saber que os que imos polo mundo temos un sentimento patriótico moito máis grande que os outros.
porque sabemos o que é o desprezo. É por isso que, em todo caso eu, quando volvo à minha terra e vejo atitudes racistas os imigrantes que vêm ao meu país, do qual eu tive que sair para ganhar a sua vida, para ganhar o seu sustento, para dar-lhe um futuro digno à sua família. E isso também nos representa esta bandeira. Temos que ser coerentes com nós mesmos. Tanto que emigrantes, temos que acolher com valentia, com empatia a esses que vêm ao nosso país de maneira que nós somos a outros. Assim que, para todos aqueles que me entendem, porque não para os que não me entendem, bom dia da Pátria Galega. Viva Galícia, sempre Poder Popular.